Reunión en Ribeira para abordar a vaga de roubos que afecta o municipio. A Xunta Local de Seguridade contou coa presenza do subdelegado do Goberno na Coruña. Dende o Concello demandan reforzo policial para tentar atallar a crise. Que tal, saúdos? O Concello de Pontevedra ten listo o anteproxecto para solucionar os asolagamentos na Rúa do Santo en Lourizán. O Goberno local recorreu a Augas de Galicia para consensuar unha solución técnica que permita poñer fin a unha problemática que se viu agravada polos recentes temporais. A actuación supón un investimento de máis de 270.000 euros e inclúe a renovación da canalización baixo a vía do tren. Poio ampliará as zonas habilitadas para a pesca recreativa no Concello. O alcalde Ángel Moldes asinou hoxe un acordo con Portos de Galicia para abrir novos espazos para esta práctica en Raxó, Campelo e Combarro. A Consellería de Vivenda e Planificación de Infraestructuras proxecta unha nova senda peonil e ciclista en Outes. Construirase na estrada AC550 entre Viro e Outes e suporá un investimento de 1,4 millóns de euros. Uns 22 expositores daránse cita na 9ª edición da Mostra Internacional da Camelia de Cambados. Calcúlase que este ano traerán á exposición uns 400 exemplares, a metade que en edicións anteriores. O motivo desta redución, o mal tempo e a elevada cantidade de chuvia que afectou nas últimas semanas as plantacións, estragando boa parte das flores. A mostra vaise celebrar no Salón Peña os días 7 e 8 de marzo. E a primavera estará chea de música en Pontevedra. Pazo da Cultura, Teatro Principal e Recinto Feiral acollerán diferentes propostas entre os meses de marzo e maio. Serán 9 actuacións pensadas para distintos públicos. E a esta hora, gran final do concurso de Murgas en Pontevedra que poden seguir en directo a través de canalriasbaixas.com. Comezan as novas do día. O Concello de Ribeira celebraba este xoves unha xunta local de seguridade para abordar a crecente vaga de roubos. Contou coa presenza do subdelegado do Goberno na Coruña, que, xunto cos responsables locais e dos corpos policiais, avaliou os índices de criminalidade no municipio. Dende o Concello demandan reforzo policial para tentar atallar a crise. A pesar dos datos recollidos no balance de seguridade cidadá de 2025 que arroxan un descenso da taxa de criminalidade en Ribeira, o incremento da actividade delictiva nas últimas semanas é motivo de preocupación non só do Concello, senón tamén de toda a veciñanza. Sabemos que é de gran preocupación pois para nós, que estamos ao fronte deste goberno e deste Concello, pero tamén para o conxunto da cidadanía. Efectivamente, o que queremos trasladar a cidadanía sempre é tranquilidade e esforzo na medida do posible pois con todos esos medios que o executivo local pois ten ao seu alcance. Non o fixemos pois fai unhas semanas e non o vamos a facer agora, non imos a escatimar en poñer todos os medios que sexan necesarios á nosa disposición, en facer ese esforzo económico en que se dupliquen ou incluso máis o que son pois as patrullas policiais non só pois pola tarde, sino tamén polas noites, como pasou pois durante todas estas festas de carnaval, no que incluso pois os días previos ao festivo tivemos pois 3 patrullas en horario nocturno. Desde logo que, como digo, pois será un esforzo económico, un esforzo tamén persoal a nivel da Policía Municipal, pero que creemos que pois valerá a pena e que creemos que ademais pois dará aos ribeirenses toda esa tranquilidade que merecen. Esta vaga de roubos rexistrados en vivendas, comercios e vehículos está vinculada na súa maioría a situacións de drogodependencia, polo que o Concello leva tempo solicitando unha brigada dedicada especificamente ao tráfico de estupefacientes. Gran parte da problemática, non, destas persoas que están a delinquir pois ven derivada de un problema de drogodependencias, de existencia de menudeo, como sabemos en algunhas zonas do municipio, e efectivamente trasladamos ao subdelegado do Goberno pois o que xa trasladamos en outras moitas ocasións, que é a necesidade de que Ribeira poida contar cunha brigada especial dedicada ao menudeo, non? Creo que eso pois centraría máis o foco
en que houvese pois unha serie de axentes que se dedicasen só a eso e o resto se puidesen dedicar a outras moitas cousas como estar na rúa. Mais alá de apelar a manter a coordinación fluida entre os distintos corpos de seguridade, tal e como trasladou a subdelegación do Goberno, o Concello de Ribeira seguirá a demandar un reforzo de axentes para manter 2 patrullas da Policía Nacional por quenda. Pois tampouco celebramos hoxe que nos teñan dado pois nada maiores do que solicitábamos, non? Estábamos falando desa necesidade de unha patrulla doble ás 24 horas do día por parte da Policía Nacional, dese incremento de efectivos que solicitábamos pois en comparación con outras comisarías que poden ter uns datos pois similares aos nosos ou unha población tamén similar á nosa e que teñen pois moitos máis axentes. Boas palabras, disposición, coordinación, máis o que son feitos relevantes, pois non os temos, bueno, pois desde logo que en certo modo é decepcionante. O Concello de Pontevedra ten listo o anteproxecto para solucionar os asolagamentos na Rúa do Santo, en Lourizán. O Goberno local recorreu a Augas de Galicia para consensuar unha solución técnica que permita poñer fin a unha problemática que se viu agravada polos recentes temporais. A actuación supón un investimento de máis de 270.000 euros e inclúe a renovación da canalización baixo a vía do tren, onde se producían os atrancos por diferenzas de altura na tubaxe e a ampliación dun tramo máis cara á propia Rúa do Santo para recoller mellor as pluviais de 2 colectores existentes. O anteproxecto contempla a instalación dunha nova canalización con dimensións superiores. Sustituirase o actual colector de 800 milímetros por un de 1200 de diámetro, aumentando a capacidade de evacuación en máis do dobre. Ademais, a obra corrixirá as deficiencias de nivel que provocaban que a auga se estancase e retornase, garantindo agora unha saída fluida cara á zona do desaugadoiro. Agora o Concello xa iniciou a solicitude de autorizacións sectoriais a Augas de Galicia, a Axencia Galega de Infraestructuras, o Servizo de Litoral da Xunta e o ADIF. É precisamente esta última autorización máis complexa e relevante, segundo apuntan dende o goberno local, dado que a maior parte da canalización e dos novos arquetóns proxectados transcorren por terreos ferroviarios ou cruzan a vía. Seguimos en Pontevedra. As familias do Colexio Campolongo decidiron suspender durante 15 días as protestas para reclamar máis profesorado especialista para o alumnado con necesidades educativas especiais. De feito, xa non celebraron a mobilización que tiñan prevista para este xoves ás portas da delegación da Xunta na cidade para reclamar profesionais de pedagogía terapéutica e audición e linguaxe para o centro. Toman esta decisión despois de que a súa voceira e nai dunha das alumnas que sufriron estes recortes, Verónica Rial, fora recibida sen ter cita previa pola actual inspectora de Educación. Segundo apunta, neste encontro a funcionaria pediu tempo para reunir toda a información necesaria sobre o caso deste centro pontevedrés. Ademais, asegura Rial que se amosou próxima e con ganas de resolver a situación. As familias matizan que a actual inspectora de Educación leva no cargo pouco menos dun mes, algo que tamén apuntan dende o sindicato USIE Galicia. Segundo Rial, cando o 1 de decembro do ano pasado solicitaron ser recibidos pola inspección, outra persoa ocupaba o posto, pero non chegaron a manter ningún encontro con ela. Agora, as familias decidiron suspender as concentracións para dar marxe á nova inspectora, pero insisten en que precisan con urxencia unha solución que pasaría por recuperar o profesorado especialista perdido neste curso. A Deputación destaca a súa aposta en investimentos en Vilagarcía con 2 proxectos que obtiveron 120.000 euros de recursos provinciais. Trátase da ampliación da rede de abastecemento e saneamento en Muíños de Cea, financiada con fondos do Mais Provincia, e a instalación dunha nova pista desmontable en Fexdega, cunha achega do Plan Extraordinario de Infraestructuras Deportivas. Este xoves visitou esas 2 actuacións o deputado Javier Tourís xunto con membros do goberno local.
A Deputación de Pontevedra pon en valor a súa aposta por investimentos municipalistas en Vilagarcía. Para mostra, dous proxectos que acaban de recepcionar no municipio. Por unha banda, a ampliación da rede de abastecemento e saneamento na rúa Muiños de Cea, no lugar de Carballido. Este núcleo de casas aquí no Muiños de Cea pois xa están dotados de agua e abastecemento de agua máis saneamento. E, bueno, desde a Deputación de Pontevedra, de todo o plan máis provincia, que Vilagarcía é un dos concellos que máis recursos pois obtén, para nós é un placer estar aquí e, bueno, ver que o máis provincia pois se une para mellorar a calidade de vida dos veciños, neste caso de Vilagarcía. Neste caso, para este proxecto, o organismo provincial aprobou 92.000 euros con cargo á liña de investimentos do Plan Máis Provincia. Darlle, neste caso, as gracias á Deputación de Pontevedra, por suposto, á empresa que acometeu as obras e ao persoal municipal que tamén, bueno, colaborou para que este investimento fose posible. Unha vez máis, o Goberno de Vilagarcía aposta por mellorar as redes de saneamento de Vilagarcía e isto é un exemplo máis de como se inviste neste caso no rural e no saneamento e na cometida de agua para os veciños e veciñas de Vilagarcía. Por outra banda, tamén con fondos provinciais dotouse a Fexdega dunha nova pista desmontable de PVC, a quinta coa que conta este recinto, un equipamento que permite incrementar a capacidade do pabillón e mellorar a eficiencia na programación de actividades. Esta temos para utilizar de fútbol sala e balonmán, é dicir, unha pista de 41 por 21 metros. Pois, bueno, unha forma de dar tamén cabida aquí a outro deporte, outros dous deportes, aquí en Fesdega, un sitio que é céntrico para nós, onde a verdad que para os pais é moi cómodo poder vir a adestrar aquí. O Concello de Vilagarcía recibiu 25.000 euros para esta pista no marco da segunda convocatoria do Plan Extraordinario de Infraestructuras Deportivas. Está marcado dentro do segundo Plan de Infraestructuras Deportivas, desde que entrou o novo goberno na Diputación. Este ano xa é o tercer Plan de Infraestructuras Deportivas, no que todos os concellos da provincia de Pontevedra, todos os concellos da provincia de Pontevedra teñen pois un plan de infraestructuras deportivas. Este ano xa é o terceiro, esta subvención é do segundo plan de infraestructura deportiva. Tourís aproveitou para lembrar que Vilagarcía recibe máis de 2,6 millóns de euros a través do Plan Máis Provincia 2026-2027 da Deputación, con máis de 1,5 millón de euros correspondentes á anualidade 2026 e o adianto de máis d'1 millón de euros da liña 1 de investimentos de 2027. Ademais, o Concello tamén se beneficia de máis de 300.000 euros no marco do terceiro Plan de Infraestructuras Deportivas, cos que fará fronte a 5 actuacións. A Consellería de Vivenda e Planificación de Infraestructuras proxecta unha nova senda peonil e ciclista en Outes. Construirase na estrada AC550 entre Viro e Outes e suporá un investimento de 1,4 millóns de euros. Acompañada da directora da Axencia Galega de Infraestructuras, María Deza, e do alcalde Francisco Calo, a conselleira de Vivenda e Planificación de Infraestructuras, María Martínez Allegue, achegouse esta mañá ata o propio lugar no que se executará a nova senda peonil e ciclista na zona de Viro. A actuación, que xa saiu á exposición pública, terá unha lonxitude de algo máis de 2 kilómetros, cun investimento total de 1,4 millóns de euros. A titular de Infraestructuras destacou a importancia da actuación, que dará resposta a unha bella demanda da veciñanza da zona, ao tratarse dunha estrada que conta cunha elevada intensidade de tráfico. Segundo ela, o obxectivo da intervención é facilitar os desplazamentos cómodos e seguros. É un día importante porque hoxe é o inicio desta senda que permitirá esta mobilidade sostible, esta mobilidade saudable, pero sobre todo que permitirá a seguridade viaria dos viandantes, dos usuarios, tanto do veciño de Viro como dos veciños de Serra de Oute, como daqueños visitantes que irán pasear por esta futura senda. Hoxe sae publicado no Diario Oficial de Galicia esa información pública desa aprobación provisional deste proxecto de trazado. Un aspecto este o da seguridade, no que tamén incidiu o alcalde Francisco Calo, quen agradeceu á conselleira a rápida resposta en acometer esta actuación. Consideramos isto como un proxecto prioritario, un proxecto estratégico, desde logo, no que se engloban moitos aspectos. Desde logo, o primordial non é a seguridade viaria. Estamos a falar da C550, que ten unha boa densidade de tráfico, e bueno, con esta senda, desde logo que imos a ganar todos os veciños e veciñas de Outes en seguridade viaria. Unha vez rematado o trámite de exposición pública, a Xunta prevé aprobar o proxecto no primeiro semestre deste ano e licitar despois do verán as obras, que van a ter un prazo de execución de aproximadamente un ano.
Visita da secretaria xeral do Partido Popular de Galicia a Pontevedra, Paula Prado, achegouse á cidade para poñer en valor as políticas de vivenda postas en marcha dende a Xunta. Acompañada do presidente local do PP, Rafa Domínguez, e a concelleira senadora Pepa Prado visitou os terreos nos que se construirán 53 vivendas promovidas polo goberno galego. Estas forman parte das 300 que a Xunta impulsará na cidade. Delas, actualmente hai 74 en construción, 56 xa axudicadas, 48 licitadas e 122 en proxecto. Ademais, enmárcase no compromiso adquirido por Alfonso Rueda de acadar as 10.000 vivendas públicas en toda Galicia no ano 2030. Unhas políticas que os populares contrapoñen ás postas en marcha polo goberno central. Unha realidade do compromiso do Partido Popular e do goberno do presidente Rueda, e vemos a diferencia co goberno de España, que o único que vende é fume. Cada día di un dato novo de miles de vivendas que se van a construir ou que vai a poñer en marcha e non pon absolutamente ningunha. O único que fai é favorecer a ocupación, unha lei de vivenda que non protexe os propietarios, e iso repercute negativamente na disponibilidade de vivendas para a xente. Es una forma de intentar paliar desde la Xunta de Galicia uno de los principales problemas que tienen los jóvenes y los no tan jóvenes, y sobre todo en la ciudad de Pontevedra, que es el de la vivienda. Por lo tanto, hay que agradecer a Paula que venga aquí, hay que agradecer a la Xunta de Galicia el impulso que está haciendo con la vivienda social, que es absolutamente necesario, y yo creo que la Xunta de Galicia, Alfonso Rueda, va en la dirección correcta. E Poio ampliará as zonas habilitadas para a pesca recreativa no concello. O alcalde, Ángel Moldes, asinou este xoves un acordo con Portos de Galicia para abrir novos espazos para esta práctica en Raxó, Campelo e Combarro. Medida que, segundo Moldes, dá resposta á demanda veciñal e garante a convivencia coa actividade portuaria. Todos os portos de Poio contan xa con espazos autorizados para a pesca deportiva. O Concello asinou hoxe un acordo con Portos de Galicia para ampliar as zonas habilitadas para esta práctica nos portos de Raxó, Campelo e Combarro. Pois é un día de felicidade, non xa polo material nin polo económico, que en este caso este convenio pois non ten ese valor económico, senón porque vimos de alguna maneira dar resposta a unha demanda de distintos colectivos e pois de alguna maneira regular pois unha actividade que nos últimos tempos pois eso, traía algún tipo de conflito e de problemas no noso concello. O acordo habilita zonas específicas en cada un dos portos, delimitadas e sometidas a control, tendo en conta que a actividade portuaria cesa en determinados días e franxas horarias. Ademais, aplicarase un control específico nos períodos de menor actividade, permitindo compatibilizar a práctica da pesca deportiva coa actividade profesional, que terá prioridade. Intentamos chegar a que o porto poida ser un espacio de convivencia. Evidentemente, como ben dixo o alcalde, o primeiro é un lugar de traballo, pero efectivamente conseguir que esa ansia de poder utilizalo por parte dos pescadores amateurs ou aqueles que non son profesionais, se xa posible, eso ven da mano dos concellos. Segundo o convenio, o Concello asumirá tarefas de apoio no control e vixilancia das zonas habilitadas co obxectivo de garantir unha convivencia xeitada entre o sector profesional e a pesca recreativa. Quedan expresamente excluídas as zonas de cantís dos peiraos destinados ao atraque de embarcacións, as áreas de operativa de maquinaria e os ámbitos de actividade de grúas, travelift e demais espazos vinculados directamente ao funcionamento portuario. Gracias tamén a ese equilibrio e tamén ao saber entender dos propios patróns maiores, pois vamos a poder ter unha actividade de convivencia donde temos que ter claro que os portos, a actividade profesional e pesqueira sempre vai a ter prioridade, é dicir, os portos están pensados para que os mariñeiros traballen e o seu sustento económico e familiar pois teña cabida. Hai que recordar tamén que a actividade profesional é a que paga as tasas reales en Portos de Galicia e por eso son os que teñen que ter prioridade. Os planos coas novas delimitacións xa se poden consultar na web de Portos de Galicia. Está disponible tamén o mapa do Porto de Covelo, que xa permitía esta actividade en toda a súa superficie. E a volta da publicidade, entre outros asuntos, coñecemos os detalles da 9ª edición da Mostra Internacional da Camelia de Cambados.
Pois aquí continuamos nas novas en Canal Rías Baixas, aínda que condicionadas pola chuvia, as obras do campo de fútbol da Mina avanzan a bo ritmo. O Concello de Boiro agarda que o tempo dea unha tregua para concluir os traballos en prazo e poñer a disposición dos veciños de Escarabote esta instalación deportiva próximamente. O mal tempo está a condicionar o desenvolvemento das obras públicas que avanzan máis lentamente por mor da chuvia que impide traballar en condicións. É o caso da reforma do campo de fútbol da Mina en Boiro, aínda que a obra principal sobre o terreo de xogo está prácticamente concluída. Estamos á espera de que cambie un pouquiño o tempo. Si é verdade que as obras máis engorrosas e máis grandes xa están prácticamente finalizadas e, bueno, agora estamos esperando pois que as condicións climatolóxicas dean unha tregua e xa reforzar con traballadores, máis traballadores e avanzar, pois, bueno, a pérdida de tempo que se fixo pois estos meses, non? Eu creo que é unha obra importante para o noso Concello que vai a dar ese servicio a maiores ao que é a modalidade de fútbol. Creo que temos que seguir avanzando e mellorando outros campos de fútbol. Neste momento estamos mellorando tamén Baliño, estamos tamén mellorando as infraestructuras de Vista Alegre. A verdade que lle demos a ambas un empujón grande e, bueno, estamos tocando todas as infraestructuras deportivas, non? O proxecto, cun orzamento de 600.000 euros con cargo pos da Deputación, contempla non só a renovación do terreo de xogo e os servizos do campo, senón tamén o acondicionamento dunha parcela anexa adquirida polo Concello que se habilitará como aparcadoiro. É unha obra financiada polo POS provincial da Deputación da Coruña por un valor de máis de 600.000 euros, donde o Concello pon un 20%, non? A verdade é que o campo está quedando moi ben, vai haber un antes e un despois e, bueno, a verdade é que os veciños e veciñas de Escarabote están moi contentos e, bueno, unha obra importante. A pesar dos condicionantes meteorolóxicos, dende o Concello agardan cumprir cos prazos e poder poñer a disposición dos boirenses canto antes esta instalación deportiva. O Concello da Pobra fai pública a proposta gañadora do concurso de ideas para planificar a futura fachada marítima do municipio, desenvolvido en colaboración coa Fundación Ría, o Colexio Oficial de Arquitectos de Galicia e co financiamento da Fundación Marta Ortega Pérez. O xurado outorgou a máxima puntuación ao proxecto Beiras na Caramiña de María Fandiño e LabLam. Foi escollido entre as 15 candidaturas presentadas pola súa coherencia arquitectónica e a capacidade de establecer unha estrategia clara para o futuro da fachada marítima. O equipo gañador recibirá un premio de 20.000 euros a conta da xudicación do contrato para a redacción do plan director. Os dous finalistas, Javier Rocamonde e Rodríguez, e máis Pintos Arquitectos, contarán con premios de 8 e 5.000 euros en recoñecemento ao seu traballo. E a Consellería de Educación e Ciencia, a través dos premios Innovagal, ven de recoñecer o traballo realizado por 8 centros escolares e unha aula hospitalaria en toda Galicia polo uso de iniciativas innovadoras no eido educativo. Entre os colexios galardoados na categoría de Educación Infantil, Primaria e Centros de Educación Especial, o primeiro premio foi pro Colexio Plurilingüe de Campanario en Baroña, no Concello de Portodosón. Nesta mesma categoría, en segundo lugar, quedou o Colexio Rural Agrupado de Valga e de terceiro o Centro de Educación Primaria Xosé María Brea Segade de Taragoña, en Rianxo. O Colexio Sonense baseou a súa proposta co título Aprendendo das nosas raíces en abrir as aulas ao exterior para que, priorizando as tradicións da contorna, o alumnado da escola teña a posibilidade de aprender dos maiores os seus oficios e saberes como a elaboración de cestos e a preparación do pan. En colaboración coas familias e a comunidade de Montes de Baroña, o alumnado realizou proxectos vinculados á natureza e ao aproveitamento sostible da contorna. O Museo Valle Inclán da Pobra continúa co seu ciclo de visitas guiadas para achegar os numerosos fondos dos que dispón o tecido asociativo da comarca. Se a pasada semana foron os membros da Asociación Ámbar os que se desprazaron ata o centro museístico, esta mañá foron os usuarios da Asociación Pro Saúde Mental A Creva os que tiveron ocasión de afondar na figura do ilustre escritor arousán. Da man do director do museo, Antonio González Millán, percorreron as distintas salas deste centro
Teatro, que agochan auténticos tesouros entre a súa colección, como manuscritos orixinais do autor, fotografías da época, así como bestiario e cartelería teatral das representacións das obras de Valle Inclán. Uns 22 expositores daránse cita na novena edición da Mostra Internacional da Camelia de Cambados. Calcúlase que este ano traerán á exposición uns 400 exemplares, a metade que en edicións anteriores. O motivo desta reducción, o mal tempo e a elevada cantidade de chuvia que afectou nas últimas semanas as plantacións, estragando boa parte das flores. A mostra vaise celebrar no Salón Peña os días 7 e 8 de marzo. Este ano o municipio convidado é Celorico de Basto, vila portuguesa, onde a camelia tamén ten moito arraigo e que xa está irmandada ademais a Cambados grazas ao sector do viño. Na xornada dos sábados, participantes terán prácticamente toda a mañá para preparar os seus expositores. A inauguración será a 1:30 do mediodía, con posibilidade de visitar a exposición durante toda a tarde. Ás 8:30 terá lugar a entrega de premios das diferentes categorías: a Camelia de Ouro, recoñecemento aos mellores exemplares de cada variedade e galardón á mellor composición artística. O domingo a exposición poderá visitarse en horario de mañá e tarde. A mostra está impulsada pola Asociación Ibérica da Camelia co apoio do Concello e de Zona Centro. Esperamos que teñamos unha moi boa exposición, boa calidade. Cambados sempre tuvo moi boa calidade en presentación ao ser concurso. Sempre traen as mellores exemplares. Hai xente de Cambados que se vai incorporando, xente nova que se vai incorporando ao mundo da camelia. Xente nova, que tamén é importante, porque sempre asociamos as mostras con persoas dunha certa idade. Bueno, pois tamén estamos intentando fomentar que veñan tamén a participación de xente máis nova. Unha vez máis, ten carácter internacional e como municipio invitado estará o municipio de Celorico de Basto, en Portugal, que tamén é un municipio irmán e que ten moitas similitudes con Cambados, tanto na camelia, que é o fundamental, o que nos une nesta ocasión, pero tamén é un municipio vitivinícola e tamén intercambiamos experiencias con eles, procuramos tamén visitalos cando celebran a súa mostra, que é un poquinho despois da nosa, e eles acudirán a de aquí. O Auditorio de Ribeira acollerá durante todo o mes de marzo diversas propostas culturais. Os venres haberá monólogos e os sábados teatro amador a cargo de diferentes grupos de toda Galicia. A entrada a todos estes espectáculos vai ser de balde. Ribeira encara o mes de marzo cunha ampla programación cultural que busca chegar distintas propostas de arte dramático a toda a cidadanía. Arrancará o 6 de marzo coa obra Contos Colorados, incluída nos actos de conmemoración do 8M, mentres que o resto dos venres dedicaránse a monólogos. Todos os viernes do mes de marzo haberá humor e monólogos humorísticos de persoaxes da escena humorística galega de primeiro nivel, todos eles de balde. A parte do BR6, comenzaremos o BR 13 de marzo con Enredadas, de Leti da Taberna, unha monologuista moi famosa, colaboradora da Televisión de Galicia. O BR 20 de marzo, Chistes que foron contos, de Abelino González. E pecharemos o ciclo de monólogos co BR 27 de marzo, con Sexo seguro, de Malala Ricoi. Os sábados tocarelle a quenda o Teatro Amador con diferentes grupos de toda Galicia que ofrecerán as súas representacións. É importante destacar que a variedade de espectáculos que vai ofrecer este mes de marzo está orientada fundamentalmente a un público maior de 13 anos, pero é unha variedade, como antes dixo a concelleira Ana Barreiro, en distintos estilos de arte dramático e ademais o que nos vai a permitir é cubrir un pouquiño esa demanda que nos fai a cidadanía de que tamén o teatro aficionado veña ás tablas do noso auditorio municipal. Os monólogos darán comezo ás 9:15, mentres que as funcións teatrais dos sábados comezarán ás 8. Todos os espectáculos serán de balde. A primavera estará chea de música en Pontevedra. Pazo da Cultura, Teatro Principal e Recinto Feiral acollerán diferentes propostas entre os meses de marzo e maio. Serán 9 actuacións pensadas para distintos públicos.
Creemos que é variada, que pode chegar a públicos moi amplos e que nos vai permitir completar unha programación que abrangue cine, teatro, literatura e outros tipos incluso de música que facemos tanto nós como en colaboración con outras entidades do Concello e que permiten que as infraestructuras culturais de Pontevedra estean funcionando a tope durante esta tempada do ano. Pois no Auditorio do Pazo da Cultura estarán SES o vindeiro 14 de marzo, Gerai Cortés o 24 de abril, Nando Agüeros o 25 dese mesmo mes e Revolver o 16 de maio. Tamén o 25 de abril no Teatro Principal, Aida e Raúl Refri presentarán Galai o Vídeo, seu novo proxecto musical. E este mesmo escenario acollerá o 15 de maio a xira de despedida de La Serrana, da artista folk manchega Carmento, ou o espectáculo Ben Querer de Francieira, acompañado en directo polo dúo galego Caamaño e Ameixeiras, o 22 de maio neste caso. Ademais, o día 30, tamén no Teatro Principal, actuarán Carla Lourdes e Javier Lago. Tamén o 9 de maio, ás 10 da noite, no recinto feiral, estarán Fillas de Casandra para presentar Tertulia, o seu novo disco. Pontevedra acolle a esta hora un dos pratos fortes da súa programación de Entroido, a final do concurso das Murgas. Este mércores celebrouse a segunda semifinal e tras unha axustada deliberación, o xurado decidiu que foran a Murga do Naveiro coa súa proposta Aberto en Canal, Baldo Lérez con Hoxe aquí, mañán alá, Jana de Leria, a tropa de Moncha Caralla, o equipo Ja, e o equipo Ja, as 5 agrupacións que compiten a esta hora para ser as raíñas do Entroido pontevedrés. A agardada final xa está en marcha no Pazo da Cultura dende as 9 da noite. Como nas semifinais, haberá música, humor, sátira e moita actualidade. Recorden que poden seguir a cita en directo por canalriasbaixas.com. Tamén poderán ver aquí, a través de Canal Rías Baixas, a segunda semifinal o venres e a final o sábado, sempre ás 10:30 da noite. E o mal tempo obrigou a aprazar moitos actos de Entroido, a maioría vanse celebrar esta fin de semana, aproveitando a tregua que nos está a dar a chuvia. É o caso dos desfiles de comparsas da Pobra e Boiro que se celebrarán este venres e este sábado, respectivamente. Tamén o sábado desenvolverase o certame de carrozas e grupos de Rianxo, que tivo que ser adiado pasado domingo, así como obradoiros e actividades para nenos. Outros concellos, como Noia, manteñen a súa programación coa celebración do desfile París-Dakar, que sairá este venres ás 8:30 da tarde dende o Paseo Marítimo para percorrer o centro urbano ata o Curro. E antes de marchar, falamos de deportes. A localidade sonense de Portosín acollerá este vindeiro domingo o Portosín Trail. Na proba, incluída no circuito Trail Series Arousaneo, prevese unha participación de máis de 350 persoas repartidas no trail longo, o curto e a andaina. O Portosín Trail pechará este domingo 22 de febreiro o circuito Trail Series Arousaneo, despois da primeira proba disputada anteriormente en Outes. Nós supercontentos por retomar o Portosín Trail, unha proba que se fixo a primeira edición no ano 2023 con gran número de participantes, aínda que nos 2024 trasladámonos á zona de Xuño tamén un pouco para dar a coñecer todo o bonito que temos neste concello, pero queríamos que Portosín tamén causara gran impresión entre os atletas e, retomamos un poquinho no Portosín Trail. A dinámica da carreira será igual á anterior, incluindo 3 distancias, unha longa de 21 km, outra curta de 15 e tamén unha andaina. Nesta edición o Portosín Trail vai contar con 3 modalidades ou distancias. Un trail largo de 21 km, un trail que demos en chamar curto de 15 km e unha andaina tamén de 15 km. Os 3 teñen perfiles diferentes, evidentemente. Os 2 trails, o corto chega a un desnivel de uns 750 metros positivos, o longo, tras algunha supervisión que fixemos e tal, aínda que estaba anunciado menos de 1000 metros, vai pasar 2000 metros positivos,
E a andaina sí que xa ten un perfil máis moderado, adaptado aos sendeiristas e, evidentemente, con menos dureza e paisaxes moito máis adaptado ao típico a ese tipo de modalidade deportiva, non? Pechadas as inscricións na proba prevese unha participación de máis dunhas 350 persoas, sumando as 3 modalidades en competición. Dende a organización quixeron agradecer tamén o traballo das distintas entidades que colaboran na proba. Pois así marchamos, lembramos esa cita agora mesmo en directo en canalriasbaixas.com, esa gran final do concurso das murgas en Pontevedra, e aquí en Canal Rías Baixas, de contadiño, unha nova edición do programa Orixe e Calidade centrado no sector vitivinícola. Xa saben ademais que a información continúa tamén en canalriasbaixas.com e nas nosas redes sociais. Como sempre, graciñas por estaren aí.